Nunha das primeiras nevadas do ano, o corzo macho, xa coas novas cornas libres de peluxe, posa pra cámara. Despois da inquedanza pola cacería de hai unhas semanas, poidemos comprobar ao longo dos nosos paseos que a familia de corzos voltou sa e salva a estes montes. Esperamos ver a nova xeración percorrer estas sendas nos seguintes meses da primavera.